Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. O refraneiro galego é moi amplo en canto ao Día de San Xoán e diso sabe moito na parroquia onde hoxe nos atopamos, en San Xoán de Pollo. Iremos en busca das ervas de San Xoán, tamén probaremos o produto estrela, a sardiña e, como non, gozaremos da verbena e tamén da fogueira. E antes de todo iso, a Praza do Concello está agora baleira, pero aquí xa centos de persoas gozaron co discurso de Eva Iglesias, o pregón que deu inicio a estas festas de San Xoán de Pollo. Festeiros e festeiras, comeza un novo de Festa en Festa. Bueno, con este acto comenzamos oficialmente as festas de San Xoán 2019. É para mí unha honra estar de novo aquí anunciando esta celebración que ano tras ano lle trae un aire renovado e festivo ao noso Concello. Quero resaltar que desde o Concello, desde o equipo organizador das mesmas, como os diferentes colectivos, non se especularon esforzos para que estas grandes festas de Pollo tivesen o mellor dos programas para disfrute e satisfacción dos veciños e veciñas do noso Concello. Eu deixo-vos, como vin unha vez nunha entrevista que dixeron que era o sonriso máis contagioso da Tubegá, e esa é Eva Iglesias. Eva Iglesias Miguens. Con ela vos deixo. Miguens. Que é de Rianxo. Por fin! É que estaba aquí encaixada, Dios mío. Isto é moi estreito, Sí, e non sei por que me daba que a que estorbaba era eu. Entón, agora xa me fun sentar. Que va. Bueno, que tal, como estamos? Desde aquí vesemos a todos maravillosos. Teño que dicir que é a primeira vez que dou un pregón desde un balcón. E me fai moita ilusión. Tiña que ser aquí en Pollo. É que sempre os dou polos palcos das orquestas e iso, como xa o teño visto, non, isto fai máis. Bueno, iba a dicir boas tardes, pero é que xa non sei se son boas noites ou boas tardes, porque esta é a noite víspera da noite de San Xoán, que é a noite máis longa do ano, non? Entón non sei se son boas tardes ou boas noites, pero vos dadevos por saludados, vale? Veciños e veciñas das parroquias de Combarro, San Salvador, Raxó e Samieira. Benvidos a San Xoán. Díxenas todas. Están todas? E creo que o fío condutor destas festas é a música. Hai que ter un fío condutor, porque senón a ver quen aguanta un mes de festa inteira. Así que podo dicir que foi a música a que me trouxo sempre apoio. Outros anos para cantar coa orquesta,
con a Orquesta Marbella, que toquei aquí nesta plaza. Acordades vos? Sí. Aquí en Pollo ensaiaba eu coa Orquesta Marbella, tamén. Como se chamaba a aldea? No Pereiro. No Pereiro ensaiaba eu coa Orquesta Marbella. E, bueno, foi a música quen me trouxo aquí a este concello e quen me iba a dicir a min que anos despois me iban a traer como pregoeira ao Concello de Pollo. Así que estou moi agradecida a Pollo. Gracias! Hombre, Carliños! Ai, me cago en Dios! Saluda, Carliños. Xa me sonaba a min ese guapa. El gallo sube, echa su polvorete, racata punchichín y se sacude. Ois, po ano eu propoño que Carliños deu a pregón desta festa. Hombre! Po ano, Carliños, po ano. Pollo, pasadeo moi ben, disfrutade moito, tende cuidado coa fogueira, non vos queimedes, e que viva o San Xoán e que viva Pollo. Moitísimas gracias. Dende aquí imos comezar a ruta de sendeirismo de hora e media pola cal imos buscar esas 7 ervas claves para ver se mañán, lavándonos a cara con elas, nos levantamos un pouco máis guapos. Seguindo a tradición, como moitas outras cousas, seguindo un rito pagano que logo se aunou co rito cristiano, pois recollemos as ervas para utilizalas logo con propiedades medicinales, en este caso máis ben bueno, con propiedades de belleza. Curativas. Sí, vamos, para poñernos a cara bonita, non? Porque queda unha auga moi aceitosa, moi arrecendente. Nada, pois collemos plantas que son medicinales, plantas que son aromáticas. Pero cantas se diría que son as principais? As principales 7. Que serían? Que serían o fiuncho, serían a erva luisa, sería o fento macho, o codeso, a malva, cal me quedou? Queda unha, non? Quédame unha. O hipérico, a erva de San Juan ou a velaíña. Que a erva de San Xoán é complicada de encontrar. Non, esa hai bastante, o que pasa é que depende da zona e depende da floración. Este ano floreceu antes, bueno, ahora ainda conservamos algunha con flor e outros anos o mellor que pasa é que non a temos en flor aínda. Como está indo a recollida de ervas? Pois a verdade é que é moi interesante, sobre todo para os nenos, e non perder a tradición, é un pouco por iso. E vos é a primeira vez que vides aquí? Non é o terceiro ano, E cada ano colledes máis ervas ou colledes menos, como vai? máis ou menos, Pero as sete esas que son claves colledeas. sí, por suposto. Entón, mañán pola mañán, a lavar a cara. Lavar a cara, e, bueno, esta noite, deixar todas as ervas en agua, e mañán a lavamos. Vostede de Pollo. Sí, sí, sí. E ten familia en Argentina. Sí. Canto tempo leva vindo esta tradición de recoller as ervas? Es la primera vez. E por iso anda co teléfono móvil collendo todo canto pode. Claro, claro. Sí, porque bueno, normalmente coinciden días laborables, entonces no puedo. Y hoy que es domingo tengo que aprovechar. E que tal está resultando a experiencia? Pues muy buena. Lo que pasa es que me sabe a poco. No consigo... Vostede quería máis. Todo, claro, no consigo captar bien todo, no me quedo con todo, pero bueno, tiempo al tiempo, Sí, poquito porque a poco. moita información. Claro. Pilar incluso falou de sete ervas, pero aquí vexo que van collendo varias. Claro, entonces me vostede queda- que leva collido? Que ten por aquí? Que leva collido? Todo lo que nos aconsejó, vamos, fento macho, tengo menta también, tengo romero, bueno, el romero nos lo dieron allí, fiuncho, bueno, hinojo,
la flor de la silva, la manzanilla y hay algunas que no recuerdo ahora el nombre, hortensia y el tomillo silvestre que tiene otro nombre que ahora tampoco recuerdo, es que non me quedo claro con todo. Al ser a primeira vez me pierdo. Pero vostede vai collendo, ten case todas xa, ten case todo completo o cupo. Casi, bueno, falta que veo que aún siguen por aí. Sí, porque comentábamos que era hora e media de traxecto, vese preparada para esa hora e media. Sí. Con ganas. Claro. Sí, hombre, tengo ganas de más. Que collimos por aquí, que temos? Mira, temos a falsa árnica, temos os que estoupan, Como os que estoupan? Mira este. Ves? Os que fan ruidiño. Temos de todo. Ves, mira que bonita. Esta que a flor sería? de carballo. Estes serían os crisantemos. Ajá. Ves, o helecho macho, que o temos aquí. De todo, temos de todo. Cantas dirías que leva recollida? Máis de 20. Teño máis de 20. Máis de 20? Iso que son 7 ou 9, pero teño máis de 20. Porque iba a te dicir eu, as 7 que son... Sí, as principales están aquí abaixo. As tes ben guardadiñas. Ves, sí, é a flor de San Juan, que esta é a principal. A flor de San Xoán, ves? Esta é a principal. Sen esta non podes facer nada. Esta é a principal. Esta é a clave para que todo funcione. Sí, para que todo funcione. Metelas en un barreño con 7 augas distintas, de 7 fontes distintas, tela o rocío da noite, toda a noite, pola mañán, pois lavarse con esa auga. Hai quen lava todo o corpo, hai quen lava as mans, hai quen lava a cara. Hai xente que o bota tamén esa auga pola casa para espantar as meigas. É bueno, unha tradición dos nosos avós de hai moitos anos. Ti botalas pola casa ou non? É pola cabeza, é polas mans, é pola cara. Por onde te boten. Por todo, sí, eu aproveito. Bueno, que estou mirando, que estás facendo por aquí? Pois, cando te estrugas, cas estrugas sin que a menta é moi boa para o picor. Entonces pasas ya, colles así un pouco, pasas ya e aliviache, como se fora un calmante. Moi ben, estupendamente, moi contenta. Recolleches as 7 esas que son principais? As principais e as outras tamén, moi contenta. Canta recollemos hoxe, máis ou menos? Eu penso que bastantes, bastantes. Máis de 20, non? Máis de 20, sí. Moi contenta. A verdad que valeu a pena. Con risas, aprendemos moito, e moi ben, non perder a tradición, que é importante. Viva San Xoán! Rematamos xa esta ruta, collemos as 7 ervas que son as principais, incluso collemos moita máis, incluso máis de 20, e agora o que toca é probar o produto estrela deste San Xoán, a sardiña, así que aló imos agora. Que é o que estamos a facer aquí, Emilio? Pois, como ti ben ves, unha parrillada de sardiñas, o típico. Agora estamos a colocalas nesta ola grande. Exactamente, colocámonos así, pouco a pouco, e xa miras o montonazo que hai aí. Pero cunha disposición especial, unha forma concreta? Home, ten que levar algo de estilo, non? Pues pode botar de calquera maneira, porque despois, na hora de servilas ali, é difícil de servilas, entendes? Cantos kilos pode haber hoxe aquí de sardiña, máis ou menos? Sobre 150 kilos. 150 kilos, espéranse que se venda todo? Bueno, aí fora había unha cola de xa non la quera. No, é que se vende. Prácticamente todos os anos salen, ten moi boa salida. Vostede leva traballando aquí xa máis anos? Levo 24 anos aproximadamente, 24, 25. Sempre ten boa acollida a sardiñada aquí na seca? Isto é auténtica. Auténtica. Como se chega ata facer a conseguir todos estos 150 kilos que decían antes, a polos para toda esta xente? Bueno, pois chégase traballando en equipo, unha xente como vedes aquí que levamos toda a tarde traballando, entre pois hai que facer as brasas,
cortar pan, meterlo en bolsas, poñer en parrillas e despois para servir. Decíanos que aquí levaban incluso xa traballando máis de 20 anos. Vostede tamén leva... Sí, eu levo tamén uns pouquiños, levo sobre 15 anos ou así na sardiñada. E cal soe ser a experiencia na sardiñada? Ben, a xente gusta. Bueno, aí víamos que agora había unha cola inmensa. Sí, cando hai cola, mírase que a xente pois debelle gustar. Bueno, é unha tradición aquí da sardiñada de San Xoán. E bueno, gusta bastante. E un pouco como é conseguir todas estas sardiñas para aquí? Quero decir, é complicado, o prezo sube agora, porque a época... Sí, no, bueno, complicado sempre é conseguir esa cantidade. Que pasa que, bueno, isto está feito con tempo, xa se vai collendo a un precio e tal, e, bueno, para poder conseguilas, pois, esta cantidade hai que facelo con un pouco de antelación. Temos 150 kilos máis ou menos de sardiñas. De pan, canto temos? Hai 280. 280. E claro, eu pregúntome, quen o meteu a vostede nisto para conseguir toda esta sardiña, todo este pan e despois traerlo para aquí, para todos os veciños de San Xoán de Pollo? No, meternos non, ese é o Concello quen organiza todo isto, o Concello. Eu son tamén un obrero municipal e, bueno, coa concelleiro correspondente de festexos, pois é o que vamos coordinando e vamos elaborando todo para ver. Unha hora e pico. Hombre, por aí. Para comer sardiñas, unha hora e pico. Para comer sardiñas nada máis. Por qué? Por que unha hora e media para comer sardiñas? Algo ten que haber. Porque me gustan as sardiñas. Simplemente porque gustan as sardiñas. Efectivamente. Gustañe quitáis máis as sardiñas que fan aquí en Pollo. Me gustan as sardiñas e despois vamos a bailar sobre a orquesta. E que xa viu máis anos atrás? Sí, xa vi varios anos. E que tal? Bueno, ben. Polas sardiñas. Polas sardiñas. De San Xoán de Pollo. Pois San Xoán de Pollo. E despois que na fogueira imos dar saltiños, imos pedir desexos? Sí, hai que... No, os desexos que os día, Dios. Só non me gustan as sardiñas o 24 de San Xoán. Bueno, o 23 á noite. Oxe, o día doxe. Despois non come máis sardiña? Comín o outro día unhas que me deron alá nunha festa de Bami, pero eran congeladas, estaban moi malas. Aquí están fristiñas, recén feitas, están quentiñas. Estivemos agora aí dentro, vanlle gustar, iso seguro. Sí, pois só me gustan as sardiñas así, o día doxe. Despois, a min que son de chuletas. Máis de chuletas de carne. Tamén hai churrasco por aí, polo que vimos. Non, pero o curricho pa que non queira. A primeira aquí, para coller sardiñas. A primeirísima. Canto tempo levas esperando? Unha hora e media por aí. Unha hora e media? Sí. Pero seres a primeira da cola. Claro, pero xa estou aquí hace mucho rato, Entón o resto da xente? O resto da xente empezou casi a las 9 e 5 por aí, entre as 9. Eles non levan nada de tempo, pero a ti que unha hora e media. Sí. Ela aquí leva tempo, ti aquí levas tempo e tempo. Sí, porque teño que marchar e entón quería levar as sardinas comigo. E por que viñeches a buscar as sardiñas? Porque teño un antoxo de sardinas. Un antoxo de sardiñas. Pero os supermercados aquí non venden sardiñas. Sí, pero é diferente, é o San Juan. Hai que conmemorar. Entón gustalle máis aquí as sardiñas? Claro, é distinto. Hai nos mellores, pero bébese ben, Bébese ben. Baixan ben as sardiñas con el? Han de baixar, Han de baixar porque ainda non as probou? Non as provei, pero bueno, proveinas xa ainda foi o jueves. Estaban buenísimas. Pero hai que probar estas aquí en San Xoán de Pollo. Hai que probar estas, que estas, por iso eu non quixen ir á fogueira. Estaban invitada a dar sardiñas por culpa de vir aquí, que eu quero vir aquí. Pois a ver, facemos la cata e a ver que tal están. Con pan de millo, por suposto, non? Como di o refrán? En San Juan pica no pan. Vale, aí está, aí está. E ben? Tamén, pero están... Asáronas moito. Asáronas moito. Pasaronas moito, hasta hai que darlle volta e volta. Que tal, como está? Está moi bo, está moi bo. E agora a ver que tal as sardiñas. Baixarán ben con este viño? As sardiñas pola pinta parece que tamén van a estar boas, Vostede viu acompañado, viu solo? No, vin coa muller que está aí. E agora vamos a degustar logo isto, con calma. Pois a ver se están boas, non? Por lo menos. A pinta boa, a pinta boa. Damos ya probado, entón. Vale, venga. Moi ben, moitas grazas. Como están? Moi buenas, moi buenas. Probona xa co viño? No, sí, todo excelente, excelente. Damos ya todo aprobado. Sí. ¿De dónde vienen ustedes? De un pueblo que se llama Quesada, cerca de Cazorla, en la provincia de Jaén.
De Jaén, y de Jaén aquí a San Xoán de Pollo Sí, sí, a sí. probar las sardinas. A probar las sardinas con unos amigos que tenemos aquí en Galicia. Pero ¿y por qué? ¿Por qué a probar las sardinas aquí en San Xoán de Pollo? Me han dicho que tienen muy buena fama y que están muy buenas. Y desde Jaén se hacen los kilómetros para venir hasta aquí. Claro, entre otras cosas, para comer sardinas. Para mirar Galicia, que también me gusta mirar Galicia. Y también para probar otras cosas. Claro, claro. Todo lo que haya bueno aquí quiero probarlo y mirarlo. La he metido bien la boca, ¿qué tal? Está muy buena. Muy buena. Sí, señor. Entonces, ¿qué? Desde Jaén tiene que venirse para aquí, a San Xoán de Pollo a probar las sardinas, ¿no? Y a la fiesta. Y a escuchar ese conjunto que también toca muy bien. Gustan vos? Sí. Eu algo escoitei por aí antes de se lle habían quitado as espiñas ou non. Como le vades iso das espiñas? Cogemos cada trozo de carne y lo ponemos a un lado para comer. Sí, señor, o sea que tedes un método xa ben feitiño para ir comendo pouco a pouco. Las madres lo hacen. Ah, e se non volo mamá, xa. Claro, también nuestros padres y eso. Sí, señor. Entón, que tal están? Bien, muy buenas. A ver, probad aí. Que tal, como? Que tal están? Muy buenas. Vos, que sodes de peixe ou sodes máis de carne? Que vos gusta máis? Carne. Sodes máis de carne. De ternera. Pero bueno, un poquinho de peixe nunca ve mal, ou non? Está bien. Sí, está muy bien. Están muy bien cocinadas, muy buenas. Sí, señora, temos aquí un crítico moi bo. Sempre veñen por aquí a festa San Xoán de Pollo a collar sardiñas. Bueno, de ano en ano. Ano en ano. Sí. O sea, o ano anterior viñeron. Sí. Que tal o ano pasado? Ben. E para este ano que se esperan? Que nota, vendo así o colorciño que teñen, a cor que teñen? Parece que van a estar boas, Parece que van a estar boas. Sí. Sobre todo deste día. Viu solo, viu acompañado? Vixo que viu acompañado. Mira o que hai. Ah, vaya tropa trouxo aquí, entón. Saca aí. Vaya tropa trouxo con él, Sí, que son claro. amigos. Sí, amigos, familiares. Son todos de aquí da zona. Fillos, sí. Son todos de aquí da zona. De Pollo. E que entón sempre veñen por aquí todos os anos. Xa vienen os años anteriores. Como é a festa esta? Quer dicir, gusta vir por aquí, a experiencia, comer a sardiñada? Comer a sardiñada, depois ver o lume que hai aí. Porque a fogueira ven despois. Sí. Como está o tema dos desexos para a fogueira? Van saltar? Para saltar aí non, carallo. Quédase grande un pouco. Hombre. Moi ben bailado, claro que sí. O que ven a continuación é a nosa Que tal? compañera, que era Socorro. Bueno, pasable. Vimos aquí a San Xoán de Pollo dende Lérida y pasable. Somos de tierra de vino también en Lérida. Claro, eso es cierto. Entonces hay que ser puntillosos y quisquillosos. Las sardinas, por la cor que teñen, por el color que tienen. Bien, por el color bien. Probamos, a ver qué tal. Vamos. Prueba. Buenísimas. Buenísimas. La sardina sí que buena. Buenísima. Allí, claro, allí en Lérida sí que no. Caracoles los que quieras. Sardinas no. Entonces aquí sabíamos que íbamos a dar los gallegos un poquito más de ventaja aquí. Aquí sí que ventaja. Tenéis ventaja con la sardina. Me alegro, muy bien. Muchas gracias. Muy bien. Como ven, a xente xa está degustando as sardiñas, o pan de millo e tamén o viño. Temos boas notas, din que a sardiña está moi boa, que o viño pois tamén, e o pan de millo que tamén gusta bastante. Non saber se podemos probar algo disto, deixámolos, vámonos a publicidade, pero non se movan porque volvemos nun intre e continuamos aquí, de festa en festa. Colaboran Bocatería a seca, bocadillos e hamburguesas xigantes, sándwiches e pratos combinados con terraza interior para que te despreocupes dos nenos. Dental Marcano, odontoloxía integral, implantes, periodoncia, branqueamento, endodoncia e ortodoncia. Marcano e presume de sorriso. Asador o Remo, especialidade en churrasco e brochetas de rape, entre outros. Celebra con nós bautizos, comuñóns e banquetes. Temos zona de xogos para nenos. Distribucións Chopi, distribuidores de Estrella Damm, Boldan, Central Lechera Asturiana, Larsa, Fontbella e Fuente Liviana.
Tapería Rías Baixas, viños e tapas, zamburiñas, chipiróns, empanada de millo, polvo e todo tipo de bocatas. Jaigo.net, vehículos de segunda man, vehículos multimarca, turismo e industriais. Ofrecemos financiación, garantía europea. Electromiño, iluminando a noite dende 1979. Fabricación e montaxe de iluminación arquitectural, festas e Nadal. Comervia, todo en materiais de construcción. Visita a nosa exposición. Atención e asesoramento personalizado. Organiza Concello de Poio coa colaboración da Deputación de Pontevedra. A todos, felices festas! Xa voltamos da publi e agora ven o que é o mellor para algúns das festas, a verbena. Imos ver se a xente comeza a facer mellor a digestión con tanto baile despois de comer tanta sardiña. Así que agora imos ca verbena, acompañádenos. E agora que a mover o esqueleto? Agora hai que facer de digestión. Hai que facer mellor así a digestión. No meu pueblo decía unha vella que desde os días sardiñas como a carallos de homes. Pero iso por qué? Ai, non sei, dicían así. Dicían un dito. Bueno, que tal están pasando agora? Ben. Entón, ven nas sardiñas, ven agora. Agora, ás 12 menos 10 vou para ver a fogueira. Xa corren para ali, para saltar a fogueira. Hai que quitar o meio gallo. Iso é verdade. É que nós somos moi guapos e teñen os filaos. Sardiñas e bailar un pouco. E agora bailar, pero eu vexo que anda por aquí un poquinho parado. Teño que a muller aí. Porque a muller está falando. Sí. Para facer mellor a digestión que vai como nunca isto de darlle un baile despois de probar as sardiñas. Claro que sí. Hai que bailar hasta cansarse e hai que ir ver a fogueira tamén. Claro, porque iso lle dicir eu. Sí. Ata cando vai durar a festa hoxe? Hoxe hasta as 3 da mañá. Ata as 3 da mañá, xa teñen hora de saída e todo. Xa hai que ir a deitarse porque con vale. por nosos anos. Pero dicíame, vai ir cara a fogueira despois, xa te empezado algún desexo ou algo? Sí. Sí, e tamén saltar por riba dela, imagino. No, eso xa non. Home, bailamos todo o que nos dá o corpo, Todo o que dá o corpo canto dá para bailar? O vela máis co meu. Vamos así pouco a pouco. Pouco a pouco. Que tal o estades pasando? Ben. Todo o que está soando aquí, sabedelo bailar ou non? No, pero facemos o que podemos. Porque dicíame antes unha xente maior que, bueno, que eles non eran tanto de paso doble, máis de cumbia, vos dades ya todo, non? Pero bueno, vos movedes. Nos adaptámonos. Porque sabes o que ti estás sudando. Bueno, hombre, como un campeón. Así da gusto. Probache desas sardiñas? No, nos probamos, non. E o viño tampouco? Tampouco, son. Vedes ceados da casa? Igual. Entón que, uns bailes aquí para facer a digestión mellor ou non? Para facer a digestión, non vamos facer burato, chegar a casa o mellor e cenamos algo máis. Chegar a casa cando... Ainda cenamos algo máis, claro. E despois, que imos ir para cara a fogueira? Imos, sí, saltar a fogueira. Imos saltar na fogueira ou non? Sí, claro, por supuesto. E desexos, algún pensado? No, vamos a improvisar. Vamos a improvisar, a ver que xurre. É por non dicilo. É verdade que son secretos, iso é verdade. Claro, son secretos. Bueno, por moi ben, a pasalo ben. Graciñas. Chao. Con viñas de Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira. Que tal o estades pasando aquí na verbena? Moi ben, a verdade que moi ben, Somos de fora
De onde sodes? De Vigo. E que tal aquí? Trataros ben aquí en Pollo? Sí, genial. Que tal a sardiña? Ainda non a probamos, estamos esperando que haya pouca cola. Porque a cola... Enorme. A cola ten tela, digamos. Estamos esperando a ver se despois non hai cola e aínda quedan sardiñas. Vos metedes por ali. Claro. Entón agora, bailando un pouco co estómago vacío... No, No. de Furancho. O sea que... Alternativa B. Aquí hai de todo, Aquí hai de todo, macho. Iso é verdad. Furancho, orquesta, sardiñas, de todo. Que tal no Furancho, ben? Moi ben. E agora bailando un pouco para facer a digestión. Home, claro. Sí. Despois, imos ir cara a fogueira. Por suposto. Imos saltala. Aí xa non sei. Pero non te ves, ves así moi deportivo, non... Voides os dous, moi deportivos. Voy a ver como saltan os paisanos de aquí. Primeiro os profesionais e despois si tal me animo. Porque en Vigo saltarás ou non? No. Tampouco? En Vigo non hai desto, non hai... Por eso viñeches aquí, a San Xoán de Pollo. Así dá gusto. Perfectamente, estamos no pueblo, no noso pueblo. Son de aquí de Sí, Pollo? sí, de Pollo. Perfecto. Que tal, contentas ca verbena? Bueno, encantados. A sardiña que tal? Bueno, un poquinho seca, pero estaba bueno, comémola. Comérola. E vostede que tal ca sardiña? Moi ben, eu veño todos os anos, pero bueno, este ano estaba un pouco seca. Sempre hai que sacarlle a puntilla, como decimos, non? No, a verdad que no, No, a verdad que estaban boas, pero un pouquinho secas. De momento andas en secas. E agora aquí bailando, botando os bailes, para que? Para facer mellor digestión. Mira, facendo mellor digestión. Para facer butipo, para poñer butipo. Hombre, vostedes mañán fan un ritual, cauca, para lavar a cara. Hombre, xa as teño preparadas na casa. Xa están preparados na casa, ahora teñen que caer ao rocío, non? Quen preparou foi aquel. O seu home. O meu home. Pero vostede non baila hoxe aquí. Como que non vou bailar? Sí. A que carallo vin? Ai, non sei, iso saberá vostede. A muller que baila entón ou non baila? Mi madre. A ver, baile, pues baile comigo. A ver, como nos agarramos? Vostede dígame. Así sí. Aquí, xente maior bailando, pero tamén hai xente nova como a ti, ou non? Pero todos los años, siempre. Es lo bonito de las fiestas de Pollo. Ti ves sempre, todos os anos? Desde que era pequeñita, siempre. Desde que eras cativiñas ou viñas? Sí, siempre. E bueno, que tal estás pasando? Yo siempre bien, siempre. Siempre bien, pero estás aquí cruzada de brazos. A ver, estás cruzada de en brazos. cierta medida tampoco igual me siento un poco incómoda al bailar y demás, pero bueno. Non eres de bailar, entón viñeches a probar as sardiñas. Bueno, vine a hacerle compañía un poco a mi madre. Pero probaches as sardiñas ou non? No, porque no me gustan las sardinas. Bueno, entón a que viñeches a festa, nin bailar, nin sardiñas. Bueno, vengo un ratito y tal, y luego porque a ver, mi idea, me encanta de Pollo los fuegos y demás, y pensé que hoy serían los fuegos, pero no eran. E vas recoller, hoxe recolleste temprano ou non? Sí, es mi idea. É a idea. Sí, porque trabajo mañana, entonces. Vale. Entón sí, entón haberá que ir cediño para casa. Claro, es festivo para los de Pollo, pero para el resto no. Pero iso sí, irás a saltar a fogueira, entón. Eso siempre. La pequeñita, pero sí. Desexos, temos algún xa pensado ou non? Aún no, pero bueno, de camino a la hoguera pensaré algo. Imos ver que sale. Algo. Que tal lo está pasando aquí, Caberbenas? De maravilla, está precioso. Ca festa, comemos sardiñas, bebemos, pandemillo, agora festa. Bueno, beber un pouquiño. Solo un pouquiño. Non nos vayamos pasar, ou non nos vayamos pasar. Madre mía, o que aquí levas. Que fixes? Sardiñas con viño. Pero isto probacho algunha vez? Sí, na miña casa sempre. Na túa non? Todos os días. Na miña moito non probamos isto. É maravilloso. Con millo sobre todo. Sardiñas, millo e viño do país. Explícame unha cousa, xa comezou a festa aquí a verbena e vos aínda ahora collendo as sardiñas. Hai que pillar forzas que isto vai ser moi longo. Ata cando vai durar a noite entón? Pois ata que saia sol. E vamos ir despois a saltar a fogueira ou non? Saltaremos. E pediremos 3 desexos. 3 desexos? Algún poderásme contar ou non? Non, os desexos son para un só. Son todos secretos, non me podes contar ningún. Secretos son. Pero bueno, a salud haberá, por exemplo, non? Como? Salud haberá, mentras haya salud, non? Salud. Salud, amor e moito diñeiro. Xa non los contou. Non, os meus son outros. Bueno, probaches algunha vez estas sardiñas ou non? Sí. E que tal? Estas son as primeiras, pero na miña vida sí, provei sardiñas.
A ver estas que tal. E fai o coello. Pola cor que teñen que? Pola cor que teñen son boísimas, fresquiñas, quentiñas e molladiñas. E ademais molladiñas no viño. Pois a ver que tal está iso. Boísimo, boísimo. A pasalo ben. Vamos a pasalo ben, un miquiño. Estamos co alcalde de Pollo, Luciano Sobral. Como foi a prendida desta gran fogueira de Pollo? Bueno, pois cada ano tratamos de darlle unha pequena novedad. Este ano tuvemos un espectáculo de queimada, de lume, de algo de tradición, do que ten que ver coa cultura galega, con todo o que ten que ver con meigallo, con todas as tradicións. Un espectáculo anterior á fogueira bastante interesante e a fogueira, pois, non hai máis que vela, non é espectacular. Nos tratamos de que os veciños e as veciñas de Pollo que desfruten do día de San Xoán, que desfruten das festas patronales e, por suposto, que desfruten desta noite máxica que é a noite das fogueiras e a noite da víspera do patrón. E algunha vez mediron o diámetro da fogueira ou a altura que alcanza? Porque isto é inmenso. É inmenso, na verdad que non che sabría dicir, pero non hai máis que vela, que é unha fogueira espectacular, como sempre. Estamos entón ante a fogueira máis grande que se fai no día de San Xoán? Sí, nós pensamos que sí, sí. Hombre, aquí hai veciños que fan tamén fogueiras importantes. Unha delas é a de Vilariño, no Pedregal, que é unha fogueira que tamén ten a súa entidade. Pero, dende logo, a fogueira de San Xoán é a fogueira que nos identifica a todos os veciños e veciñas de Pollo, e, por tanto, tratamos de que sea a fogueira máis importante, non? Vostede vai saltar a fogueira? Eu vou saltar unha das pequenas. Unha das cativiñas que temos para aí, non? Porque esta como para saltala. Esta habrá que esperar un pouco, sí. Porque esa tamén é outra que temos varias fogueiras ao redor para que a xente poida saltalas. Para que a xente poida participar, poida queimar aquelas malos augurios que puderon ter, aquelas malas experiencias que tiveron ao longo do ano, e tamén, por suposto, para desear melloras na súa vida e no seu entorno familiar e demais. E as fogueiras pequenas se poñen para que toda a xente os poida saltar. Nos invitamos a que todo o mundo salten, que sepan que a fogueira se debe saltar de maneira impar sempre, é dicir, tres... Cal é a tradición? A tradición que entre 7 e 9 sería o ideal, pero en calquera caso a tradición son números impares e sempre pensando, o 1 tamén é un número impar, pero o 3, 5, 7, bueno. E vostede en cal se vai quedar? Eu sempre salto como mínimo 7. Carai, ainda son saltos. Sí. Eu xa non sei se chegaría a tantos. Eu salto entre 5 e 7 son os que salto. Levo saltado 7 fogueiras que hai da la paca. Xa fixo 7 saltos? Fixo 7 saltos. Non fai vostede 9 como día tradición? Non, porque eu non contei as 9. Vostede como non había 9, pero podes repetir algunha ou non? Sí, podo repetir, sí, podo repetir. Fixo 7, como manda a tradición, número impar, non, din? Bueno, eso dicen, ten que ser impar. E xa pensamos algún desexo cando saltábamos, xa timos algo pensado? Sí, xa tes programado cando vas a facer todo. Vostede viu acompañado, viu coa muller? Sí, viu coa muller. A muller non salta? A muller saltou, pero saltou máis pequenas. Saltou as máis pequenas? As pequenas. Porque esta, a grande non a saltamos. A grande non, a grande vamos a deixar para o final de todo. Ao final de todo xa... Esa tempita está ainda así moi complicada. Sí, ainda está complicada, ainda ten ao mellor para un par de horas ben. Esa... Pero ainda así vostede vai a saltar despois. Intentaremos cando estea máis amainada. Intentaremos. Vai con forza. A noite é grande. A noite é grande. E despois que volvemos para a verbena? Volvemos para a verbena. Así, a seguir a rematar San Juan, polo grande. Vexo que anda grabando co teléfono móvil, non salta? Xa saltei antes. Cantas veces saltou? Unha. Bueno, é número impar. É número impar. Ten que ser 7 ou 9, non?
Iso día tradición. Imos a cumplir ou non? Imos agora. Vai saltar desas 6 veces? Máis veces vou saltar, sí. Bueno, ven con ganas entón. Veño con ganas. É que algún desexo pensado para a fogueira ou? Ningún. Nada, o que surxe. O que sexa benvido será. Pero din que, non sei, ese tipo de cousas, salud, ese tipo de cousas. Xa teño de todo, non necesito máis. Vostede ten de todo, entón non ten queixa. Non teño queixa, ninguna. Vai saltar agora a fogueira? Venga. A ver, acabas de saltar a fogueira, pero saltaches con tacóns. Sí. Como é iso? Pues muy fácil, porque ya yo estoy acostumbrada a andar en tacones, y para una bailarina en tacones como yo, saltar la hoguera no es nada. Entón hai técnica, non? Pues claro, eso con que el equilibrio lo mantenga, no pasa nada. Y además se te sostiene, que se te clava en el suelo, y genial. Entón non hai perigo de caer na fogueira? Bueno, yo no. O sea, va otra gente, a lo mejor si ya lo pone a otra persona, o a lo mejor sí, yo no. Cantos saltos levas? Yo llevo 3, me faltan, ¿cuánto me faltan? Pues di que son 9. Pues mira, faltan 6. Pues me faltan 6 todavía, pues le voy para allá ahora. Pero bueno, din que número impar vale, para eses desexos. Pediches desexos? Pues no, había que pedir deseos. Entón, pues saltamos para pedir os desexos para que se cumplan. Pues le voy para allá otra vez. Tens algún desexo pensado? Sí. Sí, podes dicir ou non? Yo siempre pido paz. Sempre paz? Bueno, así da gusto, É iso é lo máis verdad. importante. Vas a saltar agora entón? Sí. A por esas 9. E máis con tacóns. Bueno, 9 ou as que sexan, mentre sexan impar valen, Iso ten en conta. Veña, imos palo. Ay, que ya se me ensuciaron, Eu que ten vir con eles aquí. Vale, pues veña, imos aló. Xa saltei 3 veces. 3 veces, que número impar. No, E a grande claro. despois. Sí. Outras 3. Pero esa mañán. Mañán, cando este apagadiña. Cando este a mar baixa, San Juan Vansue. Gústame moito esta festa, que me entretuvo mucho, que me gusta mucho, que saltamos por agora para quitar me gallo. Sí. Que también he comido 3 sardiñas. Sardiñas? Sí. E que tal estaban? Uy. Sabor? Cheira. Gústame moito. Sí, a sardiña, bueno, por San Juan, a sardiña o mañao van. Ben aprendido, ves co refrán aprendido, sí señor. Canto tempo levas aquí en Galicia? Canto tempo levas en Galicia? 3 anos. Porque miro que estás falando galego, o sea, eu falote en galego, ti enténdesme. Sí, vou falar un poquinho de galego. No, pero falo moi ben. En serio? Sí. Manda garallo. Que, cantas veces levas saltada a fogueira? Nin recordo cantos levo, Pero sabes que a tradición son 9 veces. A tradición son 9 veces, pero isto colles o gustiño e ao final pois vais saltando unha tras outra e ao final dáslle. Pero ten que acabar en número impar. Non levarás número par. Igual levas número par. Pois levo par. Levas par. Quédame unha entonces. E a mí creo que tamén me queda unha, así que creo que podemos igual saltar unha, Saltamos xuntos. Veña, va. Veña, vai. Vamos alá. Veña, vamos. Festeiros e festeiras, nos rematamos xa na festa de San Xoán no Concello de Pollo. Aquí ainda queda troula por diante. E recorden que se quere que vayamos gravar algunha das súas festas, non teña máis que chamar o 986-710-741 ou mandar un email ao defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Nos marchamos sabendo que demos eses 9 saltos a fogueira e que os desexos a ver se cumpren. Así que, novamente, vémonos no de Festa en Festa. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. En Talleres Driver nos sentimos grandes con un trabajo
bien hecho. Y además, diagnosis, montaje y equilibrado de ruedas, pre-ITV y mecánica en general. Talleres Driver, en Vilagarcía y Cambados. Pero de verdade pensas que esas son as ferramentas para a túa bicicleta? Non, non, por aí non. Uei! Corre, machiño, corre. Ela sí que sabe onde ten que ir. A túa bicicleta sabe onde a van tratar ben. Deporte Rodas, en Vilagarcía de Arousa. A que tocas, si non sabes?